Saludos, bienvenidos. Más de 2 meses después de las dramáticas riadas que dejaron una larga lista de daños en la parte oriental de la provincia de Ourense, hoy los vecinos de Abouza en Viana han vuelto a ver cómo el agua volvía a correr sin control por sus calles. Más de 1.070 mayores participaron en el último año en el proyecto Experiencia Activa, la iniciativa que transforma los cuidados en calidad de vida. Y el 7 de septiembre comienza la toma de muestras de la nueva fase del proyecto Xenoma Galicia, esta vez en el área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras. Comienza aquí nuestro informativo. Aumenta el miedo en Abouza. Los vecinos han vuelto a ver cómo la lluvia ha provocado de nuevo riadas sin control y temen que se repita el desastre del pasado mes de junio, cuando aludes de lodo, piedras y troncos inundaron viviendas, bloquearon accesos y dejaron a algunos vecinos aislados. Más de 2 meses después de las dramáticas riadas que dejaron una larga lista de daños en la parte oriental de la provincia de Ourense, hoy los vecinos de Abouza, en Viana, han vuelto a ver cómo el agua volvía a correr sin control, aunque con menos intensidad por sus calles. Aumenta el miedo entre los residentes a que se repita el episodio de lluvias torrenciales del 17 de junio, cuando aludes de lodo, piedras y troncos inundaron viviendas, bloquearon accesos y dejaron a algunos vecinos aislados. Los incendios del verano de 2025 eliminaron la vegetación que ayudaba a contener la escorrentía. Ahora en Abouza, Prado Cabalos, Pixeiros y O Castro miran al cielo con preocupación cada vez que aparece la lluvia. Tras lo sucedido hoy, advierten que los trabajos llevados a cabo en la zona por Deputación y Xunta no han sido eficaces. Más de 1.070 mayores participaron en el último año en el proyecto Experiencia Activa, la iniciativa que transforma los cuidados en calidad de vida. Su objetivo es mejorar el bienestar de las personas mayores y promover el envejecimiento activo. El proyecto Experiencia Activa, impulsado por la Fundación San Rosendo, la región y Telemiño para promover el envejecimiento activo y de calidad en la provincia de Ourense, cumple 12 años desde su puesta en marcha en 2014. Esta iniciativa tiene como objetivo mejorar el bienestar de las personas mayores y fomentar un envejecimiento activo en la sociedad. Durante el último año, el proyecto ha difundido un total de 12 actividades desarrolladas en 12 residencias de la Fundación San Rosendo, en las que han participado 25 profesionales entre educadores, directores de centro, fisioterapeutas, personal de enfermería y el equipo de comunicación. Estas actividades han llegado a un total de 1.071 usuarios de la Fundación. Paralelamente, los beneficios de las iniciativas se comparten con la totalidad de los centros de la entidad, por lo que las personas mayores beneficiadas de manera directa superan las 3.800 en toda Galicia. Además, la difusión de estas experiencias a través de la región y Telemiño ha permitido que el proyecto alcance una audiencia estimada de más de 1,9 millones de personas, contribuyendo a visibilizar el envejecimiento activo y el trabajo desarrollado por los profesionales de la Fundación. A lo largo del último año, Experiencia Activa ha desarrollado iniciativas centradas en el envejecimiento activo desde diferentes ámbitos. El mantenimiento físico y cognitivo volvió a ocupar un lugar destacado, pero también las experiencias culturales, con la celebración de citas como el Samaín, Magosto, Entroido, Día das Letras Galegas. Por su parte, la relación de las personas mayores con sus familias y con la sociedad se reforzó mediante iniciativas como la fiesta en honor a Nosa Señora dos Gozos, el concurso de postales navideñas celebrado en las residencias o la actividad del San Xoán de la Memoria, que recuperó recuerdos y tradiciones ligadas a esta festividad. La Fundación San Rosendo cuenta con 73 centros asistenciales repartidos por toda Galicia, de los que 60 son residencias para personas mayores y 11 centros están destinados a la atención de personas con discapacidad física o intelectual. El 89% de los centros están ubicados en núcleos del rural gallego, donde la oferta asistencial privada es escasa. En total suman 3.872 plazas, de las que el 24,9% son concertadas y cuentan con un equipo formado por 2.200 profesionales. Sexto intento fallido de llevar a juicio el narcobúnker destapado en As Eiroas. La audiencia fija la nueva vista para el 26 de noviembre tras encadenar 6 suspensiones. El juicio contra el clan de Eiroas, previsto inicialmente para el 21 de septiembre en la Audiencia Provincial de Ourense, ha vuelto a encallar y se aplaza hasta el 26 de noviembre. La vista está atrapada en un laberinto judicial sin precedentes. Con este nuevo retraso ya son 6 las veces que el proceso ha tenido que suspenderse. Solo en el último año ha encadenado 3 aplazamientos consecutivos por motivos de lo más diversos. Primero por la incomparecencia de uno de los hijos del principal acusado, luego por la baja médica de un abogado y ahora por la baja de un segundo letrado. Quien ha sabido sacar el máximo provecho de estas 6 suspensiones es el ciudadano dominicano, presunto líder del entramado. Su actitud de burla hacia la justicia ya venía de atrás. En la tercera intentona, por ejemplo, decidió dar plantón a la cita tras tomarse algo tranquilamente en una cafetería próxima a las dependencias judiciales. Finalmente, aprovechó los aplazamientos para darse a la fuga de forma definitiva, lo que motivó que a finales de junio de este año se dictara contra él una orden europea e internacional de detención y entrega. Mientras el escurridizo cabecilla sigue prófugo, sus 2 hijos aguardan el momento del juicio, ingresados en la prisión de A Lama por otra causa. La historia de este grupo criminal destaca por su obstinado empeño en atrincherarse frente a las intervenciones policiales. Tras sufrir varios arrestos y protagonizar mudanzas por diferentes pisos de Ourense, la banda alquiló un inmueble en el número 6 de la calle Boavista, en la zona de Iroás, para transformarlo en una auténtica fortaleza. Allí realizaron obras para reforzar las ventanas con rejas, instalaron una doble puerta metálica en la entrada y colocaron cerrojos de seguridad interiores con el único fin de crear una narcosala inexpugnable. En el interior del búnker, según la fiscalía, despachaban dosis micras de heroína por 5 euros y dosis de rebujito, mezcla de heroína y cocaína por 10 a los drogodependientes que acudían al lugar. Por este inmueble pasaban múltiples toxicómanos a diario, lo que motivó un sinfín de quejas y denuncias vecinales. Sin embargo, el grueso de la mercancía no se guardaba en el búnker de Iroás, sino en la casa de la expareja del cabecilla, ubicada en la carretera de A Granxa. Los agentes encontraron allí un gran alijo escondido debajo del sofá del salón, una bolsa con múltiples envoltorios de cocaína y heroína listos para su distribución. Por todos estos hechos, la Fiscalía Provincial de Ourense solicita para cada uno de los 5 acusados una pena de 4 años y 6 meses de prisión, además de una contundente multa de 200.000 euros. Para los inculpados extranjeros se exige el cumplimiento de 2/3 de la condena y la sustitución del tiempo restante por la expulsión de España durante 5 años. O BNG leva ao vindeiro pleno unha moción para exixir responsabilidades polo derrube da casa de baños e trasladar o caso á Fiscalía. Reclaman o expediente íntegro, a identificación de quen autorizou as obras, medidas para protexer o que resta do inmoble e a apertura de expedientes disciplinarios de acreditárense os incumprimentos. O BNG presenta para o vindeiro pleno unha moción na que esixe responsabilidades polas obras de demolición executadas na Casa de Baños do Outeiro e reclama trasladar o expediente ao Ministerio Fiscal para que se valore se os feitos son constitutivos de delito. Para as nacionalistas, a gravidade do sucedido é dobre, o dano causado a un ben protexido e que sexa a propia administración municipal quen incumpra a lei, obviando que a competencia para autorizar intervencións en bens con protección integral corresponde en exclusiva á Consellería de Cultura. A iniciativa tamén cuestiona o informe presentado polo goberno local días despois para xustificar o derrube por unha suposta emerxencia. No pleno de setembro exixirán responsabilidades e trasladar o caso á Fiscalía. Reclaman o expediente íntegro, a identificación de quen autorizou as obras, medidas para protexer o que resta do inmoble e a apertura de expedientes disciplinarios de acreditáranse incumplimentos. O Partido Popular pide ao Goberno central que poña fin ao bloqueo da rebaixa do IVE para as perruquerías. Os senadores do PP denuncian que a proposición de lei para recuperar o tipo reducido do 10% acumula xa 97 prórrogas no Congreso. Os senadores do Partido Popular por Ourense reclamaron hoxe ao Partido Socialista que poña fin ao bloqueo da proposición de lei destinada a recuperar o IVE reducido do 10% para os servizos de perruquería, barbería e estética. Os representantes ourensáns denunciaron que a iniciativa remitida polo Senado ao Congreso en novembro de 2023 permanece paralizada na fase de presentación de enmendas desde decembro dese mesmo ano e acumula xa 97 ampliacións do prazo. Desde a Asociación de Empresarios de Perruquería Estética de Ourense denuncian as dificultades que atravesan os profesionais do sector ante o incremento dos custos e a presión fiscal que aseguran compromete a viabilidade de moitos pequenos negocios. Din que a recuperación do IVE reducido non é un privilexio, senón unha medida necesaria para manter abertos os establecementos e conservar os postos de traballo. Segundo os datos do sector, arredor do 94% do emprego está ocupado por mulleres, aproximadamente o 80% dos profesionais son autónomos e os establecementos teñen unha media de apenas 2,1 traballadores. Os senadores anunciaron a presentación dunha batería de preguntas para que o Goberno e o Ministerio de Facenda expliquen cantos peches poderían evitarse na provincia coa aplicación do tipo reducido do 10% e que impacto tería esta medida sobre o emprego e a supervivencia empresarial. O vindeiro 7 de setembro comezará a toma de mostras da nova fase do proxecto Xenoma Galicia. Será na área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras. As persoas convidadas reciben unha mensaxe SMS na que poderán reservar a súa cita a través da app Sergas Móvil. A Xunta iniciará o vindeiro luns 7 de setembro a toma de mostras da nova fase do proxecto Xenoma Galicia nos distritos sanitarios de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras. A Consellería de Sanidade vén de comezar o envío aleatorio de mensaxes SMS para convidar a poboación da área ourensá a participar nun proxecto que ten por obxecto identificar os xenes relacionados co cancro de mama e ovario hereditario, a síndrome de Lynch e a hipercolesterolemia familiar. Deste xeito, envíanse 2706 invitacións para participar. A mensaxe contén a información necesaria sobre como deben proceder as persoas convidadas para reservar a súa cita para a toma de mostras a través da app Sergas Móvil. O obxectivo é acadar a participación de 541 persoas, 438 de Ourense, 55 do Barco de Valdeorras e 48 de Verín. As extraccións de sangue realizaranse dos días 7 ao 24 de setembro no Chúo. No caso de Valdeorras será no Hospital Comarcal do 28 ao 29 de setembro e no Hospital de Verín serán o día 30 de setembro ao 31 de outubro. O persoal sanitario informará de todo o proceso aos participantes, que non deberán acudir en xaxún. O obxectivo do proxecto Xenoma é recompilar o ADN de 400.000 galegos. Coas mostras recollidas búscase identificar variantes de xenes relacionados con diferentes enfermedades, ademais de nutrir o biobanco do proxecto. A primeira e a segunda fase do piloto do proxecto permitiron detectar 42 persoas portadoras de variantes xenéticas de alto risco. En consulta, dependendo da variante detectada, infórmase das opcións de seguimento personalizado, de se deben facerlle probas a algún familiar e dos hábitos de vida saudable que se poden seguir para diminuír o risco en caso de que finalmente apareza a patoloxía. A porcentaxe de población incluída no proxecto Xenoma Galicia fai del un dos de maior envergadura do mundo. Permitirá predicir o risco de enfermidades antes de apareceren para poder anticiparse a elas e ofrecer tratamentos farmacolóxicos individualizados. Continúan as obras da nova EDAR de San Cibrao. Os traballos consisten na adecuación do sistema de saneamento do río Barbaña na contorna do municipio dos seus polígonos industriais, mediante actuacións na rede de colectores e a remodelación da estación depuradora. Visita ás obras de finalización do saneamento do río Barbaña e de mellora da EDAR do Concello de San Cibrao das Viñas. O proxecto consiste na adecuación do sistema do saneamento do río na contorna do concello e dos seus polígonos industriais. Para iso, proxéctanse actuacións na rede de colectores existente, tanto de augas pluviais como residuais, así como a remodelación da estación depuradora de augas residuais. No que respecta aos colectores, búscase contar cunha rede separativa de augas fecais e pluviais, reconectando 156 pozos da rede unitaria á rede de fecais e 12 pozos da rede unitaria á de pluviais. No referente ao dimensionamento e mellora da estación depuradora, proxectáronse actuacións para acadar un caudal medio de 22.140 metros cúbicos día e unha poboación equivalente de 77.490 habitantes equivalentes no seu ano horizonte. A Xuntanza Internacional de Gaiteiros traballa para ser declarada Festa de Interese Turístico Nacional e Internacional. Os días 4 e 5 de setembro reunirá en Monterrei a músicos de 7 países arredor da tradición musical húngara. Os días 4 e 5 de setembro en distintos escenarios de Flariz, Monterrei e Alvarellos terá lugar a 41ª Xuntanza Internacional de Gaiteiros. O día 4 e 5 de setembro en Flariz, en Alvarellos e en Verín, pois darase conta pois como fío argumental da cultura tradicional e da música de Hungría, que é un fío pois para establecer unha ponte entre pobos. Para a Deputación de Ourense, esta festa, despois de 41 anos, é un compromiso coa conservación, coa difusión e coa investigación da música tradicional. A música tradicional é parte do noso patrimonio, como parte do noso patrimonio non só é memoria, sino que está vivo, está entre as emocións das persoas. Por eso, para a Diputación de Ourense é moi importante. Esta nova edición, organizada pola Deputación de Ourense e o Concello de Monterrei, estará adicada á música tradicional húngara e recibirá intérpretes procedentes de Galicia, Hungría, Romanía, Irlanda, Zamora e a República de Mari El en Rusia. Concertos, conferencias e actividades de divulgación integran un programa que afonda na dimensión cultural, didáctica e internacional deste encontro declarado de interese turístico de Galicia, que ahora aspira a ser declarado de interese nacional e internacional. No 2016 conquerimos a declaración de interés turístico de Galicia e bueno, seguimos dando pasos para nunhas instancias superiores conquerir pois a declaración de festa de interés turístico nacional e incluso internacional, porque non? Porque a xuntanza é unha xuntanza internacional. Bueno, pois eu creo que a esta festividade, este evento, pois debería conquerir esa declaración na que estamos traballando, non? A Xuntanza naceu como unha escola aberta para investigadores, intérpretes e amantes da música tradicional, capaz de achegar a Ourense instrumentos e expresións musicais pouco coñecidas. A filosofía deste evento é, aparte, que estámoslo conseguindo moi ben, digamos, promocionar as gaitas exóticas de calquer parte do mundo. Aquí tuvemos gaitas de Persia, do norte de África, das zonas máis recónditas. Nesta edición, como novedad, vai vir por primeira vez un tocador de Xubir. Xubir é a denominación da gaita en na República del Marí. Entonces, pois facemos unha labor de investigación donde están as gaitas desaparecendo. De feito, no Museo Internacional de Cornamusas temos gaitas que non teñen nos seus lugares de orixen, donde naceu o instrumento. El COB femenino arrancó la pretemporada en Manzaneda con el stage de la región. La pretemporada del COB femenino cargó parte de sus baterías en la estación de montaña de Manzaneda. El equipo entrenado por Millán Brea fue el séptimo en realizar uno de los stages con los que la región se implica con el deporte provincial y permite a los clubes trabajar como profesionales en unas instalaciones que, como el propio técnico cobista define, son un lujo. La expedición cobista entrenó Manzaneda con 12 jugadoras y 3 miembros del cuerpo técnico, Óscar Castro y Samuel Llamas, como complementos para el trabajo técnico y físico al primer entrenador. Allí han podido trabajar aspectos tácticos, técnicos y sobre todo físicos en este arranque de la pretemporada. El equipo no ha dejado de aprovechar ni un minuto del stage. Y hasta aquí nuestro informativo diario. Nos vamos, volvemos mañana con más noticias Ourense.